Quizáis, hoxe queremos falar con Héctor, porque quizáis moitos de vostedes recibiron nestas últimas horas unha mensaxe do Sergas para participar nun ensaio clínico. Eu fui a primeira, aquí o confeso, que dicen isto é spam seguro, pero non. Imolle explicar en que consiste exactamente, Héctor, porque de que ensaio clínico estamos a falar que existe de verdade. Existe de verdade porque, claro, chegannos tantas cousas o móvil que ás veces un non sabe xa o que é certo e o que non o é, non? Chegan eses mensaxes que ás veces non sabe un se fiarse ou non. Neste caso, sí, podemos e debemos fiarnos porque fala dun ensaio dunha vacina, pero, ollo, moi importante, unha vacina que non é nova, ou seja, non é algo que de repente vamos a probar unha vacina a ver se funciona ou é segura ou non. É unha vacina que xa sabemos que funciona, que é segura, a dúbida é se reduce o risco de hospitalización ou non, e por eso hai que probala. Vale, así que ese mensaxe que lles estará chegando a vostedes nesta última hora do Sergas é para participar nun ensaio clínico sobre que enfermidade, querido Héctor? Sobre un problema que provoca o virus respiratorio sincitial. Por eso, claro, por eso veríades ese VRS, o virus respiratorio sincitial, que ás veces non sabemos moi ben o que é ese VRS, pois é o virus que causa, porque se falamos da bronquiolite, igual xa nos sona un pouquiño máis, especialmente nos nenos pequenos, é cando máis afecta ese virus, pero tamén, ollo, na xente maior, e tamén porque pode afectar a calqueira idade. Si é certo que na xente maior e nos nenos pequenos é especialmente agresivo. Claro, ese ensaio clínico en que vai a consistir, Héctor? Pois ese ensaio clínico consiste en ir este fin de semana aos hospitais do Sergas, onde se nos citou, para poñer unha vacina como esta que temos por aquí. Collemos esta vacina, poñena na noso brazo, como todas as vacinas que xa coñecemos perfectamente, e unha vez posta, realmente, pois non nos van a molestar nada máis. Simplemente poñen esa vacina e xa está. Non van chamar máis, nin vamos ter que poñer novas vacinas de máis, sino que simplemente unha vez que poñamos esta vacina, o que van facer é revisar o noso historial para ver se collemos esa infección respiratoria ou non e se ingresamos ou non. É dicir, o que queremos saber é se esta vacina, que é moi eficaz e moi segura nos nenos pequenos, queremos saber se tamén nos adultos é igual de eficaz e reduce ese risco de hospitalización. O xeito de sabelo é que os adultos poñamos a vacina para poder facer a ciencia avanzar. Vale, e que persoas se poden presentar a este ensaio clínico? A quen lle está chegando esa mensaxe? Pois é certo que esa mensaxe chegou a uns máis ou menos a uns 70.000 galegos, claro, porque son eses 70.000 galegos que recibimos ou recibiron esa mensaxe e que agora non saben moi ben se ir ou non. Bueno, pois realmente poden ir esta fin de semana aí, como vemos, este fin de semana nos hospitais do Sergas. Que non lles veñen ben este fin de semana? Bueno, pois ollo, porque de luns a vernes, nalgúns centros de saúde vemos que tamén se pode poñer esa vacina. Pero é máis, se algún galego non recibiu ese SMS e quere participar, pode facelo igualmente. Pode ir esta fin de semana ao seu hospital e dicir, non recibín ese mensaxe, pero quero participar. Sempre, ollo, sempre que sexa maior de 18 anos. É a única condición, ser maior de idade para poder participar neste ensaio. E para darnos conta da importancia que pode ter, pois animarse e participar, Héctor, que é exactamente o virus respiratorio sincitial? Pois mira, era un virus que ata fai nada, especialmente nos nenos pequenos, provocaba 14.000 hospitalizacións cada ano. Cada ano 14.000 neniños ingresaban no hospital por esa temida bronquiolite que moita xente seguro que ouí falar dela e que veía o pobre neno pequeno suxeito a esta máscara todo o día ali no hospital, enganchado a esta máscara ali o pobre neno. Que pasou? Que chegou esta vacina, póxose aos nenos pequenos e foi moi eficaz, caendo un 80% eses ingresos. Que provoca? Pois como vemos aquí, afecta principalmente o sistema respiratorio, vaise contaxiar igual co virus da gripe, igual co COVID, por esas secrecións respiratorias e vai provocar pois febre, esbirros, sibilancias, tose, dependendo un pouquiño da idade, vai ser peor ou vai ser mellor. Na idade adulta, normalmente a nós, se nos chegara o VRS, pasaríamolo como un catarro, sen máis, non? Eses síntomas leves, porque afortunadamente temos boa saúde, pero tanto os nenos pequenos como a xente maior como adultos con problemas respiratorios ou con problemas de inmunosupresión, sí que van ter bastante mellores síntomas. Un pequeno pode ter consecuencias graves con este virus, porque, a ver un pequeno con esa máscara non é cousa menor, Claro, é un virus que chega ao sistema respiratorio, que se queda aí, que provoca moito moco, que provoca insuficiencia respiratoria, que provoca febre moi alta, especialmente nos nenos, e que todos os anos había nenos que perdían a vida por culpa deste VRS, deste virus respiratorio sincitial.
que temos esa vacina para os nenos, funciona estupendamente, reduce as hospitalizacións. Que ocorrerá se a poñemos nos adultos? Bueno, pois o que vemos noutros países que xa están probando é que tamén reduce a hospitalización. O que queremos probar en Galicia é ver se tamén os galegos reduce esa hospitalización. Para que? Para que o inverno seguinte métase xa no calendario vacinal esta vacina. E os que teñan posta xa agora deste ensaio xa non teñen que ir poñela porque xa levan posta. Pois aclaradísimo, querido Héctor, xa saben vostedes para que este ensaio clínico e a ver se animamos a moita xente a acudir a porse, bueno, a este pinchaciño que nos acabas de explicar que pode ser de tanta axuda. Que é unha vacina segura, que non é unha vacina nova que vayamos probar unha cousa nova, vamos a ensayar con isto, non. A vacina sabemos que é segura, sabemos que é eficaz, o que queremos comprobar é se realmente diminúe a hospitalización en adultos igual que en nenos. Creo que temos algunha preguntilla sobre este tema, unha E14, así que, a ver que nos plantes a xente sobre isto. Se vou ensaio clínico, xa quedo vacinado deste VRS? Claro, se nos poñen a vacina, xa quedamos vacinados. E o inverno que ven, se esa vacina entra no calendario vacinal, como agardamos que así ocorra, xa non temos que poñela, porque estaríamos protegidos para máis ou menos uns 3 anos. Ah, que ben. Claro, xa teño posta a vacina, que xa me puxeron este fin de semana, así que neses próximos 3 anos, cando entra no calendario vacinal, xa non fai falta poñela porque temos protección. Quedaríamos blindados. A ver que máis dúbidas nos plantean os espectadores sobre este tema. Se non recibín a mensaxe, podo ir esta fin de semana a vacinarme? Entendo que dixeches que sí, non? Por suposto que sí, non hai ningún problema, non hai ningunha limitación, só eso, ser maior de 18 anos, eso sí, non ter febre. Claro, se neste momento estamos cunha enfermidade, temos febre, non podemos vacinarnos, pero se temos algo de resfriado, un pouquiño de moco, que sexa, podemos ir sin ningún problema. Pois perfecto. Unha última cuestión sobre este tema. Teño pensado ir ao ensaio clínico. Hai que facer algunha outra proba máis? Non te van marear nada, é dicir, ti vas, pos a vacina este fin de semana e xa está. Non van a volver a chamarte, non van a mandar máis mensaxes, non tes que volver a poñer outra dosis pasado un tempo, simplemente van a entrar no teu historial clínico con certa periodicidade de forma anónima para ver se realmente provoca unha hospitalización ou non ese virus se chega a ti. Pois moitas grazas, querido Héctor, como sempre, por aclararnos todas estas cuestións.